As axudas superávinte comezarán a repartirse a vindeira semana, así o anunciou o xa portavoz do Goberno Anabel Gulías. A contía final desta subvención quedou fixada en 507.000 euros, unha cantidade que será repartida entre 166 beneficiarios. De 11 alegacións presentadas, estimamos 8 alegacións máis, o que fan un total de 166 axudas concedidas. Quere dicir isto que hai unha parte moi grande, a maior parte de solicitudes foron atendidas e foron respondidas favorablemente. Nos vindeiros días celebrarás unha xunta de goberno para ordenar o pago das axudas aprobadas e así poder repartir as subvencións a próxima semana. Cabe destacar que todas as empresas recibirán a contía demandada e que a maior parte das solicitudes proceden do sector da hostalería. A todas as axudas que se presentaron se lle concedeu a cuantía que pedían. En ningún caso houbo unha minoración da cantidade proposta por eles ou por elas. Se comparamos a porcentaxe de cartos que levan esta convocatoria hostelería, o pico bastante superior. E dentro destas alegacións, pois tamén que eu conte así a priori, cerca da mitade volverían a ser hostelería. En paralelo, o Concello de Pontevedra comeza a prepararse ás bases do programa Supera 21. Polo de agora, o Goberno local está a manter reunións con diferentes colectivos da cidade para perfilar as axudas. Pero destes encontros hai xa unha decisión, a de non cobrar a taxa municipal de veladores. Antes de facer esa bonificación ou esa rebaixa, pactamos con eles agardar para ver como se van a desenvolver os acontecementos, finalmente cantos meses van a ter que pechar, que agardemos que este novembro fose o último, pero por si acaso para definir cal vai a ser a fórmula. En todo caso, recalcar que se vai a producir unha rebaixa sustancial na taxa de veladores, como xa fixemos co primeiro estado de alarma.